E nós continuamos esta mañá falando, seguro que escoitaron esta nova que sucedía pois fai uns días, concretamente o domingo aí en Ourense, un camión de grandes dimensións chocou por accidente contra a Catedral de Ourense, provocando bastantes danos na balaustrada. O deán da Catedral, a verdade, estaba bastante enfadado durante estes días porque di que non é a primeira vez que este fermoso monumento que está aí na cidade de Ourense sufre algún tipo de dano. En realidade, esta foi por accidente, pero non é nin a primeira nin a última vez que algún dos monumentos ou pezas clave do noso patrimonio sufre danos. O patrimonio cultural resistiu o paso dos séculos só para atoparse co vandalismo e a falta de coidado. Os casos de deterioro e maltrato dos nosos monumentos son máis comúns na xeografía galega do que pensamos. Os cruceiros son vítimas habituais. Un dos últimos casos tivo lugar en Antas de Ulla, onde apareceu esnaquizado o cruceiro de Albidrón. En ocasións, o dano faise sen intención, como acontece moitas veces coas orquestras galegas cando a hora de colocar os seus grandes palcos se atopan con pezas históricas. Sen ir máis lonxe, no ano 2018, unha orquestra galega montou o seu escenario a carón do cruceiro máis antigo de Galicia, o de Melide. O descoñecemento tamén está tras os picnics castrexos. Naquel mesmo verán, os romeiros escolleron o castro de Santa Trega como merendeiro. As pintadas son outra das lacras que sofren os nosos monumentos. En agosto, un grafiteiro estragou os muros da igrexa viguesa de Santa María de Castrelos. A lista segue, a ermida da Toxa do Grove ou o monumento natural do Penedo da Caixa en Ponteareas, ou mesmo as pedras da muralla de Lugo. Con todo, o caso máis emblemático ocorreu en Santiago hai 6 anos, cando unha escultura da catedral apareceu pintado ao estilo dos roqueiros de Kiss. Neglixencia ou mala fe? Que monumento será o seguinte en ser víctima da inconsciencia? Pois agora debatimos sobre que pode haber detrás destos danos ao patrimonio, se descoñecementos, se trata de vandalismo. O que sí está claro, querido Bernardo, é que todos estes ataques lle custan moitos cartos ao erario público, non? E botamos contas para saber canto custa reparar este tipo de danos. A Asociación para a Defensa do Patrimonio Galego estima que un dano de aproximadamente 1 metro cadrado nun ben patrimonial de alto valor, como pode ser a Catedral de Santiago, pode chegar aos 1.000 euros. 1.000 euros o metro cadrado. Pero temos máis exemplos. Por exemplo, reparar unha balaustrada de pedra. Se empregamos unha hidrolimpadora, pode ir de 100 a 200 euros. Recuperar un cruceiro esnaquizado por completo, que non só é botar cemento, esas tarefas de reparación poden oscilar entre os 2.000 e os 5.000 euros. E que me din das limpadas, das pintadas que estamos tan afeitos a ver? Pois unhas pintadas nunha catedral ou similar, se precisa a contratación de restauradores profesionais, pode chegar aos 10.000 euros. Ollo porque estas agresións ao noso patrimonio están sancionadas por lei. Se os danos son graves contra un BIC, un ben de interese cultural, esas multas poden ir entre os 6.000 e os 150.000 euros, pero se son máis graves, ollo, porque estas sancións poden chegar ata 1.000.000 de euros. Pois, Bernardo, primeiro que che quero trasladar, Xosé, ti crees que son eficaces estas sancións, ou mellor dito, que a xente é consciente de que se pode enfrentar a estas multas? Non, a ver, o tema das sancións é relativo, é dicir, eu penso que unha persona cando fai unha pintada non está pensando na sanción. E as sancións a veces tamén son excesivas que hai que cobralas. Non, seguramente hai moita xente que non ten capacidade para pagar esas sancións, non? Pero este é un problema importante, non? Porque hai varios factores, non? Por exemplo, a veces hai que regular, é dicir, que facía ese camión, ou mellor, desa tonelaxe entrando no casco histórico de Ourense. Entón, hai veces que hai cousas que se poden facer. Que un rapaz ou un home ou unha muller pola noite colla un spray e pinten a cara, eso é moi difícil de controlar, pero hai outras cousas que sí se poden controlar. Patricia.
O problema aquí é que Galicia ten moitísimo patrimonio cultural, moitísimo patrimonio artístico e iso convírtenos nunha comunidade moi vulnerable. Estaba dicindo, comentando Bernardo, facendo un pouco unha nómina de estragos que houbo. Santiago é epicentro desos estragos. Vimos esas pintadas na catedral, pero eu quero recordar que este mesmo verán tiveron que poñer en marcha unha policía especial para controlar o que estaba facendo moito turista, moito visitante. Estámoslo vendo en imaxe, pintando as pedras da plaza do Obradoiro, que ven un patrimonio da humanidade, escalando tamén por unha das fachadas da catedral, facendo picnics tamén ao lado da mesma fachada, na muralla de Lugo leváronse pedras. Pero detrás diso que hai? É dicir, mala educación, Pepo, ou ás veces tamén descoñecemento. Igual hai xente que di, son 3 pedras. Cantas veces escoitamos estas cousas? Bueno, ese descoñecemento vai asociado á falta de educación, de todas formas. Dicía Xosé de que en que está pensando na sanción alguén que fai un acto de vandalismo? Non, alguén que está facendo un acto de vandalismo non está pensando directamente. Son cousas que se fan pois por tonterías do estilo de apostas, moitas veces xurden da parvada máis grande, e o que me ven a min á cabeza foi aquela época das cámaras, que se puxeran, por exemplo, no casco antigo de Santiago, que se montou unha revolución, pero como vai haber cámaras vixiando se eu quero pasear por aquí e estou con unha amante en vez de coa muller, porque teñen que gravarme a min e tal. A ver, as cousas son para o que son. Eu creo que hai determinadas zonas, determinados monumentos que deberían estar protegidos da forma máis rigurosa posible. Pero que falta de sensibilidade, non dunha persoa que colle e pinta o pórtico da gloria, pero carneiros vai non haber xente, sempre vai haber carneiros, sempre vai haber xente que non está ben amueblada. Entón, temos que previr, porque se contásemos con un sistema educativo perfecto, e se todas as cabezas estivesen perfectamente ben, non teríamos que falar destas cousas, pero hai que contar con que o problema que existe e a partir de aí xa intentar palialo. María. E a veces esta xente pensa que nunca os van pillar, por eso fan, ou é que chavalada ou así. Nos en Órdenes, por exemplo, temos pintadas, pero pintadas con arte, que temos o Festival dos Murales, das fachadas que podedes vir a velos, que facemos polas festas de Órdenes, eses murales impresionantes recuperando. Claro, por eso, falando de pintadas boas, e senón non pintes. Claro, aquí estamos falando, por exemplo, o pobre deán aí da Catedral de Ourense, que a raíz deste episodio denunciaba que non solamente que pasen trailers polo casco histórico e tan preto da catedral, é que aquí as fines de semana botellón, etcétera, na propia catedral, non? Eu penso que a base está no incivismo e tamén fago un apuntamento. Descoñecer a lei, cando dicimos que igual non están pensando, descoñecer a lei non implica non ter que cumprila. E aínda que é moi difícil que finalmente se aplique a legislación e esta xente sexa identificada, porque efectivamente non hai todas as cámaras ni sistemas de seguridade que debería haber, houve un caso recente en Vigo de 2 cidadáns portugueses que se cargaron un conxunto arquitectónico na cidade, que era un ben tamén, creo que de interés cultural, e leváronos ao xuzgado e foron condenados a pagar 10.000 euros. O sea, que ás veces sí. E logo porque o que denuncian as asociacións que coidan o patrimonio cultural é que din, vale, sí, pódense restaurar unha vez son danados, pero nunca van a quedar igual. É dicir, que o dano que se produce nese patrimonio é en certa parte irreversible. Isto ven dos BIC, pero todo o que son os bens de interés público e, claro, cual é a cuantía? É dicir, é lógica algunhas cuantías, a lei mesma, algunhas cuantías son terribles. E parecense exageradas as multas. Entonces non ten sentido, vamos a ver, eso pero está que sería eficaz, na túa opinión? Primeiro, eu estou de acordo con el que hai, con Pepo, que hai determinadas zonas que poden estar videovigiladas, é dicir, que pode haber cámaras e pode saber quen foi. E despois, eu creo que unha persona que fai un destrozo dese tipo, inda que teña unha sanción económica conforme pois as súas características persoais, non? Tamén pode ter un outro tipo de sanción. Para eso, por efectivamente, e pode ter e aportar e ter que facer e pasar unhos traballos para a sociedade e facelo. Pero 1 millón de euros, bueno, vale, pois Sí, que igual é máis eficaz optar, non, por... As leis hai que facelas para cumplir, é dicir, non queda moi bonito, pois nun papel, verdad, decir que están sancionados dunha forma tal, pero saben que esas sancións non se aplican, 10.000 euros, por exemplo, pois sí, eso sí que pode para un tipo.
E logo tamén, a mellor, unha patrulla que tamén dea voltas e vigile, non? Disuasorio, pero tamén é verdad que as 24 horas non van a estar. se non hai, como dicía Pepo, non esa sensibilidade de educación de base, é complicado. Claro, é que o vandalismo xurde un pouco de aí, supoño, porque o que é un accidente, pois eu agora tamén xa me estou imaginando o conductor do camión dicindo pero que me moveu a balastrada este que eu estaba así, outro día pasaba. Como digo, as colunas dos parques, non? Sí, pero Pepo, hai un abuso, penso eu, en cascos históricos de entrada de camións de certa tonelaxe. Entonces aí tamén hai un debate, decir, No, o que dicía de se foran dous na cabina, polo menos un axudaba ao outro, pero ainda así é un perigo. Os comerciantes